Xerar emprego a través dun desenvolvemento sostible é, sen dúbida, un dos grandes potenciais cos que contanos a provincia, que ten o 55% da superficie reservada a biosfera. Para elo é fundamental promover accións formativas que favorezan a inserción laboral dos nosos titulados. Un bo exemplo disto é o Programa de Bolsas Medioambientais Lugo O2 da Deputación, co que, tras 12 meses de formación no estranxeiro e na provincia, preto do 40% dos participantes atoparon traballo. Tras o seu éxito, a Deputación vende ofrecer 70 novas bolsas dentro do Plan Leonardo da Vinci, que financia nun 70% a Unión Europea. Os beneficiarios das bolsas Lugo O2 recibiron no Lugo os diplomas acreditativos da fin da súa etapa formativa. Hai un ano, Wenceslao cruzaba esta porta para solicitar unha praza. Esta vez o facía para recoller o seu título. Para él, a estancia en Hamburgo foi unha experiencia única. Pude non só formarme laboralmente entre as posibilidades que permitía ese intervalo de tempo, senón tamén aprender outras culturas, outros idiomas. Para mí foi moi importante, sobre todo, por a posibilidad de aprender alemán, nun momento no que é moi importante para o mercado laboral nas nosas circunstancias económicas. Dende logo, foi unha experiencia invalorable totalmente. Este xoven lucense ten 26 anos e é enxeñeiro industrial. Quería gañar experiencia no ámbito medioambiental. O proxecto serviullo para acadar unha visión de futuro máis positiva. Realmente fai unha diferencia moi grande no currículum que tiña aí un ano que non o teño agora. Hai un salto moi grande. Unha alta porcentaxe dos participantes atoparon un traballo ao finalizar a súa formación. É o caso desta burelesa, que estes días se toman os días de descanso na Vila Mariñá, antes de comenzar a traballar a vindeira semana, nunha empresa Lugo especializada en medio ambiente. Sinto-me unha afortunada, sobre todo tendo en conta a situación económica, que é moi difícil encontrar traballo, na provincia de Lugo ainda máis difícil. Eu xa estuvera antes fora da provincia, fora de Galicia, mellor dito. Todo ese, unha boa oportunidade, moi ilusionada. Beatriz estivo en Lisboa e, ademais da parte profesional, destaca de experiencia a gran cantidade de amizades que fixo na capital portuguesa, coas que a día de hoxe segue a manter contacto. Nesta foto foi unha das primeiras visitas que fixemos. Estamos os 4 chavales que fomos a Lisboa, máis 2 rapazas de León, que iban no noso grupo de portugués. Fixe novas amizades, poido valorar como é a experiencia de vivir noutro país, que non é o teu, con outro idioma, que, bueno, no meu caso, moi similar ao galego, tampouco non me creo grandes dificultades. É unha experiencia boa, positiva. Desta experiencia, tanto ela como el destacan a importancia do medio ambiente como unha oportunidade económica para a provincia. Penso que sí, que ten un gran futuro para todos. É importante que cuidamos o medio ambiente e aprendemos a explotálo de forma sostenible, que tamén era unha das finalidades deste proxecto, crear postos de traballo, sí, creo que el Lugo ten potencial para eso. Para min, dende logo, foi un programa moi axeitado, moi acertado. Eu recomendaría a calquera institución que aprendese desta experiencia que intentase replicar. O éxito da iniciativa levou ao organismo provincial a convocar novas bolsas de emprego, neste caso a través de Leonardo da Vinci, na que os beneficiarios realizan prácticas en 6 países europeos, durante un período de 3 a 4 meses. Internet pode ser o mellor escaparate e de balde para promocionar as pequenas e medianas empresas da nosa provincia. Formar autónomos empresarios no uso das redes sociais é o obxectivo do seminario Community Management PEMES, que imparte en Lugo todos os venres ata o 24 de febreiro. Innóvate, innóvate, innóvate. A semana pasada foron desempregados os que aprenderon as numerosas posibilidades que ofrecen as novas tecnoloxías para atopar traballo. Agora serán 30 autónomos, empresarios e persoal de marketing e comunicación os que participarán na nova acción formativa dun Lugo. O objetivo non é máis que aprender a utilizar os novos medios sociales como un novo canal de comunicación de estas empresas e, por tanto, como un novo canal de promoción e de posibles vías de negocio. O especialista en comunicación encargado de impartir o curso dános as claves para establecer unha estrategia basada nos novos medios sociais. É necesario estar presente nas grandes plataformas como Flickr, YouTube, Twitter ou Facebook. Tambén é importante tener visibilidade allí, pero sempre con estes matices que comentamos, de unha forma moi ordenada, de unha forma natural, sempre conversando, atendendo ás peticiones e ás sugerencias das persoas. Tamén é necesario ser proactivo. É dicir,
xerar novos contidos para estar ben posicionado nos buscadores. Ainda que se evolucionou moito nos últimos anos, son necesarias accións formativas. Pero sí que é certo que ha evolucionado muchísimo el sector en estos últimos años y las proyecciones de cara al futuro es que Internet se convierta en el principal medio de promoción de una empresa y de sus servicios y de sus productos. O Inlugo forma parte do programa Innovate, financiado un 70% pola Unión Europea. A súa xestión corre cargo da Fundación TIC para aproveitar sinerxias. Precisamente, un dos xeitos de beneficiar as PEMES coas novas tecnoloxías é a través de iniciativas como os produtos de Lugo, tamén incluído no Innovate. No Centro Comercial Virtual que promove a Deputación poden mercarse os viños de Terras de Líncora, unha pequena adega de Chantada que elabora viños da denominación de orixe Ribeira Sacra. É época de poda e Camilo, o propietario desta pequena adega de Chantada, realiza a práctica totalidade do traballo. Cando hai moito apuro, axúdanlle familiares e algún persoal contratado temporalmente. Antes dedicábame á ganadería, pero despois, cando a ganadería empezou a ir mal, deixamos a ganadería e eu tiña esta viña aquí e tiña bastante abandonada. E foi cando decidimos ao facer a bodega, empezar a plantar a viña de novo, alambrarle, poñer as cepas toda mancía e a línea toda. Deste xeito, recolleu a tradición familiar de produción de viño nas Ribeiras do Miño e ampliou a finca inicial ata acadar unha hectárea e media. Antes producíamos viño para casa, se sobraba un pouco, vendíase, pero era para autoconsumo máis que nada. Non se elaboraba como agora. Para dar o paso á profesionalización, acondicionouse esta antiga casa de labranza para transformála en adega. Isto era unha casa antigua, pero non estaba, nunca tuvo bodega. Para legalizar a bodega, tuvo que ir ao urbanismo, ao medio ambiente e ao concello para que nos dera a licencia definitiva. E botamos casi 2 anos para conseguir a licencia definitiva. Conta co todo o equipamento enolóxico para a elaboración de viños ca máis alta calidade. A adega ten unha capacidade para 48.000 litros, aínda que na actualidade estánse a producir 14.000. Pois isto hai que ter moita gana de traballar para sacar moi pouco rendimento. Aquí, tú xe figura, tío, hai que pagar un autónomo todo o ano, pagar unha gestoría para levar todo o papeleo que dan hoxe, que é moito. E os rendimentos ao fin de ano, isto hai que ter moito cariño, moita gana. Os resultados son 2 marcas comerciais. A primeira foi Viña dos Eixas. Despois pasouse a producir unha botella de luxo, Portelo, destinada sobre todo a hotéis. Este viño foi unha marca nova que empezamos hai 2 anos. O 2009 foi a primeira cosecha de uva seleccionada todo recimo a recimo, e con a botella xa un pouco de diseño, un pouco máis de lujo para hoteles xa de un pouco máis de categoría. E o ano pasado, o 2009, sacou medalla de ouro en Italia. E este ano, 2010, sacou a excelencia de Galicia, a Asociación de Sumilleres de Galicia. Un recoñecemento dos viños de Terras de Líncora que traspasou mesmo fronteiras. Actualmente, a adega exporta os seus viños a distintas comunidades de España, como Cataluña, Andalucía e Castela León. Tamén podemos adquirir os seus caldos no supermercado online da Deputación Los Productos de Lugo. A curta Back to the TIC, realizada por alumnos da Escola de Imaxe e Son da Fundación TIC, está entre os 18 preseleccionados que optan a candidatura a mellor curtametraxe de ficción dos Mestre Mateo 2011, os Goyas Galegos que se entregarán o próximo mes de abril. A cinta, que foi gravada nas instalacións do Centro Educativo, formou parte dunha práctica realizada o ano pasado no módulo de realización de televisión. E precisamente, esta semana, estudantes de realización e producción da escola rodaron en Lugo a corta post-mortem, que realiza como proxecto de fin de curso. Boa parte da grabación tivo lugar en varios exteriores da cidade, concretamente na Rúa Progreso e na Rúa do Río Eo. En total, foron 3 intensos días de filmación no que traballaron 14 estudiantes, baixo a supervisión de docentes do Centro Educativo, o único da provincia que imparte ensinanzas na rama do audiovisual. A vindeira semana comezarán a rodaxe de proxecto Campana, a segunda curta que se presentará como traballo fin de curso. A localidade de Feira do Monte acolle este domingo a primeira festa do cocido de Cospeito. A cita gastronómica, organizada polas comisións de festas de Sitallo e a capitalidade do concello, ten por objetivo recadar fondos para financiar as patronais de ambas as 2 localidades. A feira celebrarase no Polideportivo Municipal. A entrada será de 15 euros. O prezo inclui cocido completo con bebida, postre e café. Con motivo da celebración, o día 2 de febreiro do Día Mundial dos Humedais,
o Concello de Ribadeo organiza este domingo unha xornada de observación de aves. A ruta incluirá a visita a diferentes puntos da ría parando naqueles lugares aptos para a observación das aves. Ás 10 da mañá sairá un autobús da Oficina de Turismo. A ría de Ribadeo é unha zona CEPA, zona de especial protección de aves. Está incluída dentro da lista de humedais protegida polo Convenio Internacional Ramsar. A Asociación Galega de Amigos de Maquinaria Agrícola Clásica presenta este sábado o libro Agamac Historia Viva. A publicación fai un repaso a trayectoria que ven desenvolvendo a asociación desde 2006 por manter vivo o patrimonio industrial agrario galego. Ademais, recolle varias testemunhas da xente que vive no medio rural. Con esta iniciativa, a asociación pretende fomentar a autoestima dos profesionais do campo achegando ao público as súas vivencias e a evolución do sector ao longo dos anos. O acto terá lugar ás 8:30 da noite no Hotel Torre de Núñez.